Ola, que tal? Moi bo día. Mirade que ben se está ao pé do lume. A verdad que o otoño e o inverno, a cando ao frío, traennos cousas maravillosas. Unha delas é o lume, e outra é algunhas frutas que só veñen no inverno. E hoxe quero vos falar de como madurar os caquis. O outro día fun a tomar un café á casa dunha amiga e enseñoume a súa, todo hai que dicilo, maravillosa horta, donde tiña un montón de frutales. E tamén tiña un árbol de caqui. Eu non sei os anos que tiña, pero era un árbol moi grande que estaba cargadiño de uns caquis que metían envidia, pero algúns andaban polo chan. E preguntiñe por que non os apañaba, por que non os comía. E díxome, pódelos levar todos, non valen pa nada, son bravos. A verdad que os caquis non son bravos. Os caquis teñen unha sustancia que chamase tanino e astringente. E hoxe vou vos enseñar como transformar un caqui en un pérsimo. O caqui non é unha fruta que sexa autóctona daqui, pero dáse ben. Trouxerona fai, pois non sei, séculos, supoño que de países asiáticos, creo recordar. Pero claro, é unha fruta que estamos acostumbrados a comela cando xa está moi madura e que é como se fora unha mermelada por dentro, porque é no momento en que vai perdendo a súa astringencia, o sea, ese amargor, ese que cando o mordemos nos deixa a boca seca, como se tuveramos papel de lija aí na lengua. E cando está moi maduro, que hai que comer con cuchara, é cando perde a súa astringencia. A astringencia esta que teñen as frutas, algunhas frutas que cando están verdes, moitas frutas, intentade comer verde, por exemplo, un plátano, moi verde, dá tamén esa sensación como de sequedade inmediata, non? Na lengua e máis nas encías. Pois iso é provocado polos taninos que conteñen. Cando a fruta está moi verde, ten esa astringencia, non? Provocada polos taninos. E cando vai madurando, a través da respiración, porque as frutas respiran, como a nós, a través desa respiración van madurando e van perdendo esa astringencia, o sea, ese poder de secarnos a boca. Os caquis que estamos acostumbradas a ver no supermercado son os pérsimo. Pérsimo non é unha clase de caqui. E aquí en España as clases máis abundantes que hai son o rojo brillante, que é o pérsimo, e o tomateiro, que, bueno, é un pouquiño máis aplanado, pero todos son caquis. Pérsimo é un nombre que lle deron a unha denominación de origen de haber conseguido quitar a astringencia desta fruta sin que estea madura de todo, sin que sexa como unha mermelada, porque aos produtores facíaselle moi difícil, imposible, transportar a fruta cando xa estaba en estado ótimo de consumo, de que a puderas comer sin que tuvera esa sequedad, a astringencia. Entonces tuveron que, digamos, acelerar o proceso de evaporación da astringencia sin que o fruto madure, que é o que vos vou enseñar a facer eu agora na casa. Tamén todo hai que dicilo, hai algunhas variedades que non teñen astringencia, pero me imagino que é porque aquí non se dan ben, pero hai algunhas clases de caquis, penso que nos países asiáticos supoño que será polo clima, que aquí non se dan, que xa non teñen astringencia. Pero estes que temos aquí non son bravos,
é unha fruta riquísima, saludable, non son bravas, simplemente hai que quitar eso que teñen que nos fai secar a boca, a astringencia. Hai frutas que se chaman climatéricas e outras que se chaman non climatéricas. As climatéricas son frutas que, unha vez arrancadas da planta, siguen o seu proceso de maduración, como son os caquis, como son as masáns, as peras. E hai outras que, as non climatéricas, se as arrancas da planta verdes, verdes se quedan e pasan do verde ao podrido. O sea, pois as fresas, as uvas, todos os cítricos, hai que esperar a que maduren na planta, porque hai frutas que poden seguir facendo a respiración para seguir madurando sin estar na planta, como é o caso do caqui, e outras que teñen que estar na planta para seguir facendo ese intercambio de gases e poder madurar. Como o caqui é climatérico e sigue madurando despois de ser arrancado do árbol, isto dános a ventaja de poder facer este procedimento na casa de quitarlle a súa astringencia. Despois hai frutas climatéricas que ese proceso de respiración para maduraren téñeno como moi acelerado, como que respiran con máis forza, digamos, non? Como son, por exemplo, a masán e o plátano. Por iso se di que se metes unha fruta verde nunha bolsa xunto con un plátano, esa outra fruta vai a madurar moito máis rápido, porque o plátano vai a axudar a madurar, gracias ao intercambio ese de gases. E a masán pasa o mismo. Se pos nun fruteiro unha masán, que xa está madura, vai a acelerar o proceso de maduración de todas as frutas que teña alrededor, porque como fruta climatérica respira moi rápido, envolve todas as frutas que ten ao seu redor e axúdalles a madurar máis rápido. No caso do caqui, non queremos que madure máis rápido, por iso non vale de nada, porque teño visto por aí outra xente que explica isto, non vale de nada poñer caquis verdes, collelos así cando están medios amarilliños, aínda así como un naranxa clariño, así é cando os hai que coller do árbol. Non vale de nada poñelos con masáns maduras ou metelos nunha bolsa con plátanos, porque iso que fai é acelerar a súa maduración. Si, tamén perde a astringencia, pero van a madurar moi rápido. E o que vamos a facer é que en pouco tempo, en menos tempo, se poña blandengue, que se poña así como unha mermelada e que haba que comelo outra vez con cuchara. Pero para transformalo de caqui en pérsimo e que quede duro como unha masán, non nos interesa que madure, sino quitarlle tan solo a astringencia. E vámoslo conseguir co proceso que vos vou enseñar agora. Entre un caqui que aínda ten astringencia e un caqui que xa non a ten, non vades a atopar diferencia ningunha visualmente, o sea, son exactamente iguales. O seu estado de maduración é case o mismo, pero este pódese comer porque se lle quitín a astringencia e este non se pode comer porque ten todo ese poder de secarnos a boca e a lengua e non se pode comer. A diferencia entre comer un caqui e comer un pérsimo, pois varía en que a fruta é moito máis consistente. Como unha masán, é igual de dura que unha masán, pero ten todo o seu dulzor, está riquísimo, non é que estea verde. Este xa non ten astringencia, este é só escurín aí atrás. É duro como unha masán, está riquísimo, así. Eu, de feito, comer un caqui cando está feito todo papulla, pois non me resulta moi agradable, nunca me gustou, pero así
sí que me gustan, é moi diferente. É unha fruta que non ten cuñas. Riquísimo. Si tendes un frutal destes na casa e pensades que son bravos, que non se poden comer, recoméndovos mirar este vídeo hasta o final e facer o que vos vou enseñar a facer, é que a probedes, porque de verdad que é unha fruta riquísima, que aquí se dá genial, e que eu vexo ano tras ano árboles destes cheos de fruta que nadie come, que deixan que caian ao chan porque pensan que é unha fruta brava. Non o é. Vamos alá. As frutas e as hortalizas e as flores teñen esa respiración, como seres vivos que son, non? Entonces, digamos que respiran o oxígeno e van a expulsar CO2, agua tamén e etileno. Esa respiración vai a conseguir que os frutos maduren e no caso do caqui vai a conseguir tamén que expulse a astringencia, non? Que a evaporación é axudado polo etileno. O etileno é un alcohol, entón nós o que vamos a facer é encerrar as frutas en un sitio con alcohol para que se acelere a expulsión da astringencia, dos taninos que ten, sin que chegue a madurar. Deste xeito, obteremos un caqui, transformaremos un caqui en pérsimo, o sea, nunha fruta dura, carnosa, consistente e que ten todo o seu dulzor. Este proceso de maduración acelérase tamén ca temperatura, non? Por eso, cando temos a fruta, por exemplo, na nevera, como que se relentízase esa respiración e como que fan un pouco de hibernación. Por eso as frutas na nevera non maduran tan rápido como maduran se as temos en temperatura ambiente ou se fai moito calor. Non maduran igual as frutas no verán, aí no fruteiro que temos encima da mesa, que no inverno, non? Relentízase un pouquiño máis. Pois a temperatura tamén lle vai a influir. Isto ten un proceder bastante sencillo. O que nos fai falta é un cacharro que serve o máis hermético posible. Pode ser unha garrafa destas así, que teña unha boa tapa, que peche ben. Canto máis hermético sexa, mellor. Ou eu comprei un destes xa para estes menesteres que ten como esta tapa e despois ten esta, serra bastante ben. Ou incluso tamén, así ca tarteira, se non tendes un cacharro destes, poñeríamos tamén aquí todo e despois taparíamolo así, con un plástico ben tapado. Tería que estar moi ben tapado. Poñeríamos unha cinta aislante por aquí para que non escape nada de gas e incluso despois poñeríamos a tapa. Cando recollades os caquis do voso frutal, do árbol, mellor é que teñan este aspecto, así como amarilliño aínda, amarillo anaranjado. Aínda que teñan así destas marcas, eso non lle fai nada, eso é ao mellor de haber ronzado co vento algunha rama ou así, eso non lle fai daño ningún. O ideal é que estean así, en un tono amarillo e que están moi duros, como unha masán. Este sería o aspecto máis guai para apañalos. Pero, por exemplo, ás veces pasa que no árbol temos así destes. Estes eu desbotos, eu este non aproveitaría, pero sempre pode facer moito máis na pila do compost que é tirado ali no chan. Así que este podémoslo aproveitar para outras cousas. É o mellor aspecto, así, cando aínda está amarilliño, ou cando xa está así un pouquiño máis anaranjado, aínda que teña estas marquiñas. Pois vamos a empezar a poñer todo ali. Fainos falta un vasiño ou, un recipiente calquera que non fai falta que sexa moi grande e que nos colla ben por aquí pola boca para poñelo. O alcohol que vallades a usar dá igual cal sexa. Ten que ter máis de 30 grados de volatilidade, o sea, de un alcohol fuerte. Pode ser coñac, whisky, caña ou calquera outro alcohol
que teña unha graduación así un pouco alta. A cantidad de alcohol que temos que botar, pois non o teño moi claro, pero eu digo-vos como o faco eu e a min funcioname perfectamente. Así, medio vasiño, con este medio vasiño podemos quitar a astringencia dos caquis todos que nos collan no cacharro. Porque, o sea, cando se vai a ir evaporando o etileno, o alcohol metílico, pois vai a inundar todo, e dá igual que haxa solo un caqui dentro que 20. É o mesmo. Poñémolo así máis ou menos no medio do cacharro. E agora, todo alrededor, vamos colocando os caquis. Neste momento, que vou a ir alá ca terceira fila, o que non podemos poñer é un caqui pequeno en dentro do vaso para que tape a salida do gas, pero sí que podemos seguir poñendo caquis, sempre vai haber intercambio de gases, pero poñemos un caqui que non chegue a tocar na boca do vaso. E vou acabando de encher hasta arriba. Agora, este cacharro ten esta especie de segunda tapa que lle ven moi ben porque así serve mellor. E agora esta que ten rosca. Pero bueno, repito que valevos calquera cacharro que serve herméticamente. Si tendes unha olla, por exemplo, desas de presión, vai genial. Se non, pois un cacharro destes ou unha tarteira con plástico ben tapado todo alrededor. O sitio no que o poñamos a descansar para que este aí madurando non ten que ser un sitio especial. Vale con que non lle dea o sol, a luz do sol directamente, pero ten que estar aí a temperatura ambiente. E aí o temos que deixar a madurar e a facer ese proceso de intercambio de gases durante mínimo 2 días, 2-3 días. Pero o meu consello, aos 2 días colledes unha pesa, non ten que ser a de abaixo nin a de arriba, é a que máis rabia vos dea. Colledes unha pesa e probádela. Si aínda vedes que aínda vos fai un pouquiño de astringencia, pois deixádelo madurar, macerar, un día máis, 3 días, 4 días, porque agora no inverno, ao millor, pois depende da casa, non fai tanto calor, e, como vos dixen, a respiración acelérase tamén ca temperatura que haba no ambiente. Entón, há un mellor xeito de saber se xa están é antes do segundo día se excusades de probar, porque aínda non tería, pero despois de 48 horas colledes unha pesa, probádela, se vos está ben xa podedes retirar, e se non esperades un día máis, e ao día seguinte volvedes a probar outra pesa a ver se está ben, que non teña nada de astringencia, porque sale de toda e a consistencia vai a seguir sendo crujiente. Sabrosísima, dulce, rica, cargadiña de proteínas, de vitaminas. Isto é unha rejadía de fruta, na que non só nos podemos beneficiar en crudo, porque en crudo como fruta, así como postre, como merenda, é moi rica, pero tamén se pode cociñar, pódense facer mermeladas, e con esas mermeladas pódense facer miles e miles de postres. Solo hai que botar de imaginación e probar, e se non, xa vos darei por aquí algunha receta que fago eu con isto, riquísimo. E por último, dicirvos que unha vez que lle quitamos esa aspereza, esa especie de amargor, a astringencia, podemos gardalo na nevera para evitar que se nos madure máis rápido ou deixala no fruteiro. Iso é unha cuestión de gustos de cada quen. Si vos gusta comer fruta fresquiña da nevera, podedela ter na nevera.
E se queredes que siga madurando porque vos gusta máis blandiña ou que sexa, podedela deixar no fruteiro. Pero iso é, como digo sempre, unha cuestión de cada gusto. Se hai en gustos e colores, hai tantos como xente hai no mundo, que vaya moi ben.